Ola a todos e a todas de novo. Neste tutorial imos falar da categoría máis complexa da nosa lingua, en xeral de todas as linguas, que é o verbo. Comezamos definilo dende o punto de vista semántico. Semánticamente, que indica o verbo? Para que serven dentro da lingua? Pois para indicar estados, procesos, accións, sucesos. Caractericemos agora morfolóxicamente os verbos. Cantas partes teñen? Primeiro, todos teñen unha raíz, vale? A raíz é indispensable, necesaria. Despois desa raíz, temos a vogal temática, que é a vogal que nos indica a conxugación. Esta pode ir ou non, é dicir, dentro dun verbo hai formas verbais que presentan vogal temática e outras que non. Despois temos o morfema de modo tempo que nos indica o modo e o tempo desa forma verbal e por último o morfema de número persoa, que é o que nos indica o número e a persoa desa forma verbal. A raíz e a vogal temática configuran o tema. E estes son morfemas gramaticais, o de modo tempo e de número persoa, porque indican nocións gramaticais. Ben, dixen que vogal temática pode ir ou non, dependendo da forma verbal, igual que o modo tempo. Hai tempos que non teñen unha marca, que non teñen un morfema de modo tempo. En canto a raíz, temos que distinguir entre verbos regulares e verbos irregulares. Os verbos irregulares teñen unha única raíz. Como se sabe cal é a raíz dun verbo regular? Moi fácil. Cóllese o infinitivo, que é como se enuncia un verbo, é dicir, esa forma que nos acaba en ar, er, ir, e sácaselle precisamente esas terminacións. Por exemplo, para a primeira conxugación, lembrade que temos a terminación ar. Amar, sácolle ar, que é o que me indica que é un infinitivo, e o que me queda vai ser a raíz. Igual fago para a segunda conxugación, que é a que remata en er. Sácolle ese er e o que me queda é a raíz. E igual para a terceira conxugación, vivir, sácolle ir, que é a marca do infinitivo da terceira conxugación, e o que me queda vai ser a raíz. Pero nos verbos irregulares a complexidade é maior. Por que? Porque pode haber 4, 5 incluso raíces para un único verbo. Entón, que é o que facemos primeiro para saber se é regular ou irregular? Moi fácil, miramos os PPs, é dicir, miramos o presente e o pretérito. É suficiente. Partimos de que todos os verbos regulares e irregulares xa teñen unha raíz que é a que se extrae a partir do infinitivo, sacándolle ar, er, ir. Pero se o verbo irregular, ademais desa raíz que se extrae do infinitivo, aparecen outras raíces. Entón, collemos, por exemplo, o verbo dicir. Aquí xa temos unha raíz, a do infinitivo, a que se consegue sacando ar, er, ir, neste caso ir. E a raíz sería dic. Pero nós agora queremos ir un paso máis adiante, queremos saber se é regular ou irregular. Que é o que facemos? Pois pómolo. É suficiente con polo na primeira persoa do presente de indicativo e na primeira persoa do pretérito de indicativo. E aí xa vemos se cambia a raíz. Digo, vale, xa teño unha raíz distinta da que me aparecía no infinitivo, entón xa vai ser irregular. A raíz sería dig. Pómolo tamén en pretérito. Na primeira persoa, basta con mirar a primeira persoa para ver se son regulares ou irregulares. Dix, dixen, a raíz é dix. Vemos entón que xa temos tres raíces, dic, dig, dix. Está ben tamén mirar o presente de subxuntivo, porque ás veces tamén hai un cambio de raíz nese tempo. Neste caso, eu diga, vedes que aquí mantense a raíz que nos aparecía no presente de indicativo. Entón, importante mirar se o verbo é regular, irregular. Regular, unha única raíz. Irregular, varias raíces. Buscamos nos PPs, primeira persoa do presente, primeira persoa do pretérito. Buscamos aí as raíces. Se vemos que son raíces distintas das que nos aparece na forma de infinitivo, entón estamos ante un verbo irregular. Vista a raíz, pasemos agora a vogal temática. A vogal temática, como xa dixemos, indícanos a conxugación a que pertence ese verbo. Entón, hai unha vogal temática asociada a cada unha das tres conxugacións que temos. Na primeira conxugación, a vogal temática por excelencia, a que é propia desa conxugación, é o a. E iso vese no infinitivo, a amar, aí está ese a. Na segunda conxugación, a vogal temática que é propia é o é. Por exemplo, en comer, aí está outra vez no infinitivo, ese é. É dicir, que no infinitivo é onde aparece a vogal temática que é propia dese verbo e, por tanto, desa conxugación a que pertence ese verbo. Na terceira conxugación aparece o i, vivir, aí está ese i.
Pero a cousa complícase un pouquiño máis. Xa vos dixen que os verbos son moi complexos. Por qué? Porque cada unha das tres conxugacións que temos pode presentar outra vogal temática ou outras vogais temáticas distintas das que aparecen no infinitivo. E entón temos que na primeira conxugación podemos encontrar e o como vogais temáticas. É dicir, fixadevos que, como pista, a primeira conxugación colle todas as vogais fortes, a, e, o. Entón fixadevos que nunha forma como amei, a vogal temática non é o a, senón que é este é. Ou nunha forma como amou, tamén da primeira conxugación, non ten a vogal temática a, senón que nos aparece o o. É dicir, que este a alterna con distintas vogais, con dúas máis, que se chaman alomorfos, o e e o o. Na segunda conxugación, a que é propia, é o e, que aparece no infinitivo, como xa dixen, pero ás veces pode aparecer un i, por exemplo, en formas como bebín. Agora, a vogal temática non é o e, senón que é este i. E na terceira conxugación pasa algo similar. A propia é o i, pero pode alternar, pode cambiarse con este e. E entón, en formas como vives, temos que a vogal temática é este e non o i. Fixadevos entón que entre a segunda e a terceira conxugación se comparten fixadevos entón que entre a segunda e a terceira conxugación comparten vogal temática, vale? Eu deixoche o e e ti deixasme o i. Avanzamos nesa estrutura morfolóxica. Vista a vogal temática, entramos no morfema de modo tempo, un morfema gramatical que o que indica é precisamente modo e tempo. Entón, que é o modo? Temos dous modos, o modo indicativo e o modo subxuntivo. O modo indicativo é un modo caracterizado por indicar cousas que van pasar, están pasando ou xa pasaron. E, en cambio, o modo subxuntivo é o modo da probabilidade, da dúbida, das cousas que poden pasar ou non, das cousas que puideron pasar ou non, dos desexos, é dicir, das cousas que non son reais. Entón, indicativo o modo do real e o subxuntivo é o modo da irrealidade. Dentro do indicativo, este é o esquema dos tempos verbais que temos en galego. Como vedes, é moi simple se o comparamos co castelán. Temos unha liña temporal, que é a liña referente, onde hai tres tempos básicos, que son o presente, o pretérito e o futuro. O futuro presenta dous morfemas modo temporais, que son de e ra, é dicir, esas terminacións que che indican isto é un futuro. Por exemplo, eu amarei, vedes o de, ti amarás, ra, el amará, nos amaremos, vos amaredes e eles amarán. Van entón alternando o era en todo o tempo de futuro. O presente de indicativo non presenta morfema de modo tempo, é dicir, cando teñades que segmentar un presente, non busquedes nunca o morfema de modo tempo. Por iso vos dicía antes que non todos os tempos teñen esta marca. No pretérito pasa exactamente igual. Lembrade entón os PPs non teñen morfema de modo tempo. Do pretérito saen tres tempos máis en galego, que son o antepretérito, o copretérito e o pospretérito. Por iso fago esta liña cara abaixo e desa liña volven sair tres tempos moi similares aos tres tempos que están na liña referente. Por que se chama antepretérito este tempo que ven máis cara ao pasado? Pois porque, se vos fixades, é anterior ao pretérito. Entón, está ben chamarlle así antepretérito, copretérito e pospretérito para entender en que momento se dan con respecto a ese pretérito de onde saen. O copretérito, en cambio, é contemporáneo copretérito, é dicir, indica unha acción que pasa ao mesmo tempo que outra acción pretérita. E o pospretérito, que vai cara adiante, vedes, con respecto ao pretérito, vai cara adiante, por iso se chama pospretérito, e este indica unha acción que con respecto a un pretérito é posterior. Cales son as marcas de antepretérito, copretérito e pospretérito? Se na liña superior, na liña referencial, non todos os tempos tiñan marcas de modo tempo,
Nesta de abaixo, si todos os tempos teñen unha marca. O antepretérito, o morfema de modo tempo, era no copretérito va ou va, dependendo da conxugación, va para a primeira conxugación e a para a segunda e para a terceira. Por exemplo, soñaba, va, morfema de modo tempo. Comía, SA, morfema de modo tempo. Vivía, SA, morfema de modo tempo. É dicir, que hai dous morfemas de modo tempo no copretérito dependendo da conxugación. E no pospretérito, cal é a terminación? Ría con acento ou ría sen acento, vai alternando. Que pasa no subxuntivo, que é o modo da irrealidade, do desexo, da dúbida, da probabilidade? Unha pista, cando non saibades moi ben se estades ante un indicativo ou un subxuntivo, ted en conta que as formas de subxuntivo podedes porlle antes un oxalá. Entón, imaginadevos, oxalá chova, está claro que é un subxuntivo, pode chover ou non, é un desexo meu, non é indicativo, non é un feito real. Se eu digo choverá, é que vai chover. Se digo chove, é que está chovendo. E se digo choveu, é que choveu. Pero no subxuntivo é todo moi real. No subxuntivo temos, en cambio, tres tempos verbais. Aquí tiñamos 6 e aquí a metade, fácil acordarse. Nesta liña referencial temos os mesmos que na liña referencial do indicativo. Temos un pretérito, un presente e un futuro. O futuro apenas se usa, o futuro subxuntivo. Falaremos del cando comentemos o infinitivo conxugado, porque se forma dun xeito moi similar ou igual ao infinitivo conxugado. Pero xa digo que prácticamente non se usa, salvo algúns autores cando escriben, ou nalgúnas frases feitas ou refrás onde quedou aí fosilizado. O pretérito de subxuntivo ten unha marca, ten un morfema de modo tempo, que ese, por exemplo, eu amase. E o presente de subxuntivo tamén ten morfema de modo tempo, ou marca de modo tempo. Na primeira conxugación temos a terminación e, por exemplo, eu ame. Para a segunda e a terceira conxugación, a marca, o morfema de modo tempo é a, por exemplo, eu coma, eu viva. Entón, estes son os morfemas de modo tempo que temos en galego. Moi fácil.